Concentración para garantía a atención primaria en o paro. Ya está do bloque. Do bloque, as súas manifestacións electoralistas. Claro, pois que, vamos a ver, non hai médicos, o que hai que fazer é cuidarse, non enfermar, facer exercicio, ir a pasear, claro, un chupito de aguardiente polas mañás, sentidiño. Hola, son Ramón de Faxarda, presidente do partido Como Dios manda. E quero anunciar que non me presento este ano ás eleccións autonómicas. Galicia é unha rexión moi bonita, preciosa, pero chea de xente atrasada, bruta, ignorante. A Xunta fai moi ben en non conseguir competencias. Mellor que nos gobernen partidos con sede ali nun lugar onde está a xente estudiada, a xente que sabe, a xente como Dios manda. En Madrid. A Xunta de Galicia non se debe ocupar de temas de pouca importancia. A sanidade, a educación, as infraestructuras, o mar, o campo, o emprego. Esas cousas veñen así, de Europa, e pouco se pode facer. Do que se ten que ocupar realmente é dos problemas que teñen os galegos. Os ocupas, a ETA, e por último, e non menos importante, o Puigdemont. Mirade, os políticos somos todos iguais, todos. Non hai ni un que valga un peso. E por eso é de vital importancia que lle votemos aos nosos, aos de sempre. Senón, Galicia para. E Galicia non pode parar. Ten que seguir avanzando, cara adiante. Non cara atrás, nin cara aos lados. Tampouco cara abaixo, nin cara arriba. Nin seguindo unha trayectoria oblicua. Tampouco. Así, en vertical, bueno, horizontal. Como sea. Tampouco facendo eses, nin recto.